Ben, un pouco desolador ver que para o Partido Popular o problema non é unha falta de visión integral do país, non é a falta de desenvolvemento dos instrumentos de ordenación territorial, da falta de desenvolvemento dos instrumentos administrativos de organización en comarcas, en áreas metropolitanas tan necesarias, a falta de desenvolvemento dos estudios da clasificación dos solos en función dos seus usos, a falta de desenvolvemento de ferramentas para a protección do patrimonio, como antes decía, os profesionais da protección do patrimonio teñen que ir a mirar as fichas no restauro, como en pleno século XIX, nin siquiera as digitalizaron e se o referenciaron. O problema para o Partido Popular non son as 300.000 vivendas baleiras mentras hai desafiuzamentos. O problema do Partido Popular non é que mentras se abandonan os centros das cidades se expanda a especulación inmobiliaria promovida polo Partido Popular destruindo solos de aptitudes agronómicas, paisaxísticas e ambientais. O problema do Partido Popular, por descontado que non é a corrupción urbanística acaecida nos anos da burbulla inmobiliaria, os problemas que aquí dixo o portavoz do Partido Popular de urbanismo e ordenación do territorio deste país son que todos os concellos conten cun plan xeral de ordenación municipal e o feísmo. Home, leu algo vostede da teorización sobre o feísmo? Eu non entendo. Que é o feísmo? O gallás? Que se rematen as edificacións, que se remate o gallás, que se remate as centros de edificacións públicas da Xunta de Galicia que están sin rematar. Eses son os dous grandes problemas. Despois de todo o que relatei, do que pasou neste país, os dous grandes problemas é que teñamos un plan xeral en cada concello. Tanto da que non haxa unha visión de país, que cada plan xeral o que signifique é un reino de taifas onde cada un faga a súa ordenación sin que haxa ordenación a nivel comarcal ou nas áreas metropolitanas. Tanto da que teñan un plan xeral. Non, ese é un medio. Non é un objetivo. O objetivo é que neste país o rural se desenvolva, que haxa unha mobilidade racional e sostible, que haxa vivenda para as persoas e non vivenda para os especuladores. Eses son os objetivos que vostedes evidentemente non queren combatir. O objetivo é ter un plan xeral? No. O plan xeral deberá de ser un instrumento xurídico e non de desenvolvemento económico, xurídico adaptado a un modelo socioeconómico preexistente que vostedes non teñen. Eso é o que deberá ser un plan xeral. En ningún caso un fin en sí mesmo. E o feísmo, vayan ya outros co do feísmo, dunha superficialidade enorme. E vostede despois di varias falsedades. O CES, home, pouco hábil está vostede, porque vostede dedicou moito tempo a falar de besteiro, debe ser que non tiña moitos argumentos. O CES, 46 alegacións, di que desprotexe o rural precisamente porque vostedes, nos 30 anos que estuveron de goberno, non desenvolveron as ferramentas previas necesarias para a protección do rústico, que é a clasificación dos usos de solos en función da súa actitude. E o CES di que, debido a eso, se desprotexe o rural con esta lei do solo, e pode xerar inseguridade xurídica e arbitrariedades. Vostede fala de simplificación. No, mire, a simplificación non significa eliminación de trámites necesarios para a protección patrimonial e medioambiental, que é o que vostedes van a facer co silencio positivo. O silencio positivo vostedes non utilizan para os dependentes, que ora lle puxeron o ano pasado na lei de medidas fiscais administrativas silencio negativo, o sea, esperar 3 meses e se non lle contesta a administración, silencio negativo. En cambio, vostedes, para os promotores privados, lle van a facer silencio positivo. Quere decir que a imposición dos prazos breves para a tramitación dos plans de iniciativa particular implica unha importante reducción da autonomía municipal en favor dos promotores particulares. De xeito que se hai imposibilidade de tramitar expedientes complexos en prazos imposibles, porque hai que poñer recursos aos concellos, hai que poñer recursos ás administracións para fazer os estudios de protección do patrimonio, todos os estudios necesarios, e esta imposibilidade traducirá o silencio administrativo en patente de corso para construir calquera cousa en calquera sitio. Isto é unha desfeita especialmente relevante no caso da aprobación de plans especiais para usos turísticos de equipamentos privados en solo rústico. Isto é unha coladeira. Di vostede que o solo urbanizable está limitado ao necesario para... Mire, leo o artigo 23. Solo urbanizable, constituirán o solo urbanizable os terreos que o planeamento considere necesarios e aceitados para permitir o crecemento da poboación e da actividade económica ou para completar a súa estrutura urbanística. Isto non é nada. Isto non é nada. Para o seu crecemento de poboación e actividade económica, isto non é nada. Vostede decía, na lei anterior se prohibía demoler vivendas tradicionais. Neste caso, vostede decía, hagas casos de construccións que non presenten un especial valor arquitectónico, histórico ou etnográfico. Quen define eso e como se define eso? Non vai ser unha coladeira para derrubar casas no rural? Que é o que ten un especial valor etnográfico? Cal é?
¿Cuáles son los criterios? No están definidos. Y quería preguntarle una cousiña muy concreta, conselleira. Un artículo que a nosotros nos parece feito es proceso porque está aconteciendo con Porto da Coruña. Con Porto da Coruña, dos terrenos de San Diego. Artículos 18D, 26 y 38.6. Estoy rematando con esto. O aproveitamiento urbanístico que corresponde al concello en todos los nuevos desenvolvimientos urbanísticos de suelo urbano no consolidado de suelo urbanizable, o 10% pasa o promotor cuando se trate de un organismo o empresa estatal o autonómica o que resulta injustificado. Está feito a medida para que quede para a autoridad portuaria da Coruña o aproveitamento urbanístico que antes quedaría para o concello da Coruña. Escandaloso. Por lo tanto, ustedes fracasaron en la ordenación del territorio, no tienen ni siquiera la capacidad de desenvolver los instrumentos capaces de resolver los problemas estructurales de este país y vienen con una undécima modificación de anterior ley que agrava los problemas para ustedes. Gracias, aquí en los últimos años no aconteceu nada, no aconteceu Sanxenxo, no aconteceu Barreiros, no aconteceu los desafiuzamentos. Para ustedes todo sigue igual. Muchas gracias.